O Boletín Oficial da provincia vén de publicar a convocatoria de 12 dos 13 programas con que a Deputación da Coruña contribuirá á creación de emprego nos concellos e a mellora dos servizos públicos municipais durante o próximo ano. A lista completarase nas próximas semanas coa convocatoria do PEL Concellos 2024. Estas liñas de colaboración dotadas con preto de 19 millóns de euros permitirán financiar a contratación directa de 1.550 persoas, como técnicos municipais, persoal de axuda no fogar, axentes de igualdade ou socorristas de piscinas municipais, entre outros. Unha boa nova anticipar as liñas de axuda da Deputación e, sobre todo, unha moi boa nova que, grazas tamén ao esforzo desa administración local, os concellos poidan seguir contando coas plantillas de persoal técnico necesarias para sacar adiante pois os proxectos de cultura, de turismo, de dinamización económica e tamén algo que non é calquera cuestión, que é os servizos básicos de asistencia ao benestar das persoas que viven tamén nas administracións locales. Ademais da creación de postos de traballo, estes programas contribúen a mellorar notablemente os servizos públicos municipais, favorecendo a fixación de poboación nos concellos rurais. A Deputación reformula as súas convocatorias de axudas aos concellos, outra vez un paso máis, para impulsar a creación de emprego, sobre todo no ámbito rural, como obxectivo de lutar contra a perda demográfica nos concellos de menos de 5.000 habitantes. Estamos a falar de que a Deputación vai con esta convocatoria e a forza de creación de emprego que espera chegar aos 1.550 postos de traballo só con estas 12 convocatorias, que van a beneficiar únicamente aos concellos. Destacan entre os 13 programas presentados hoxe o Plan de Servizos Sociais Comunitarios e o PEL Concellos. Este último supón a contratación de 597 desempregados, mentres que o de Servizos Sociais, dotado con 8,3 millóns de euros, emprega a 243 persoas e financia 411.000 horas de servizo de axuda no fogar. O resto dos programas van destinados a financiar a contratación nos concellos coruñeses de técnicos de cultura, deportes, medio ambiente, servizos sociais e normalización lingüística.